Un bo número de persoas asistiu o pasado venres pola noite ao acto de entrega dos distintivos Benestar Social que outorga a Concellería de Política Social. O acto, que tivo lugar no hall da propia Casa Consistorial, estivo presidido polo alcalde José Ramón Romero e contou tamén coa presenza de, entre outras autoridades, co director xeral de Inclusión da Xunta de Galicia, Arturo Parrado, e a deputada de Política Social da Deputación da Coruña, Mar García. Entre os distintivos, hoxe temos persoas, pero tamén temos empresas, temos clubs deportivos, temos entidades sociais, porque hai moitas formas de contribuir no benestar dos demais. No día de hoxe, pois, visibilizamos, poñemos en valor o traballo, o gran traballo que fan as entidades sociais. Entidades sociais en Boiro, que teñen un gran sector asociativo, me consta, así como no Barbanza, creo que o terceiro sector social importante en Boiro, no Barbanza, en todo Galicia. Un exemplo a seguir é un referente en cada unha destas categorías de entidade social, voluntariado, sector empresarial, inclusión social, méritos extraordinarios, superación e exemplo. Este ano entregáronse un total de 6 galardóns, un máis que o ano pasado. Un a un os premiados foron recollendo o seu distintivo. Na categoría de voluntariado foi a parar aos voluntarios do programa de apoio educativo da Cruz Vermella, un recoñecemento á labor que realizan nas aulas de ensino para familias en risco de exclusión. Na categoría de entidade empresarial, o premio foi para a Clínica Dental Rebeca Ozores. Na categoría de entidade social, o distintivo recaeu na Asociación Ámbar. O Club de Remo Cabo de Cruz foi merecedor este ano do Premio á Inclusión. Na categoría de méritos extraordinarios, o distintivo foi para Guadalupe Tubío, directora de Cáritas Boiro, polo seu traballo de coordinación e colaboración cos servizos sociais municipais. Na categoría de superación, o premio foi a parar ao grupo de voluntariado xuvenil Turbina.